Mato era de apellido. Mato, sí. Pero no, Enrique Mato no sé. Cando me digades. Sí? Bueno, pois moi bo día. Antes de nada, gracias por asistir a esta rolda de prensa e tamén disculpas pola calidade da miña voz, pero, en fin, estamos en tempo de catarro, seguro que sodes comprensivos coas circunstancias. Como ven sendo habitual, os deputados do Grupo Popular celebramos esta mañá a nosa reunión de luns, na que preparamos a sesión plenaria que vai a comenzar a celebrarse a partir de mañá. Nese pleno no que o Grupo Popular imos a insistir en dúas cuestións que consideramos importantes para o acceso da mocidade ao mercado de traballo e tamén para a mellora dos accesos a Galicia. Así, en primeiro lugar, solicitamos que o Goberno de España die un ano o seu proxecto para que o alumnado de formación profesional ou universitario que realice prácticas en empresas cotice á Seguridade Social. Non estamos a cuestionar esta medida, todo o contrario, senón que pedimos un aprazamento da súa implantación para facilitar a adaptación tanto de empresas como das propias universidades, así como para que se bonifique na súa totalidade e se habilite un sistema sinxelo e áxil para a xestión das altas e baixas do alumnado. En segundo lugar, exiximos ao Goberno Central que acometa con urxencia un plan extraordinario de conservación integral da autovía A6, tanto no que respecta á calzada como ás pontes e noiros existentes en todo o seu trazado. Esta actuación integral inclúe o remate urxente das obras de reconstrucción que se están a cometer nos dous viaductos do Castro e o restablecemento do tráfico motivado polo desprendemento do noiro ocorrido hai uns días, non? Lamentablemente, a A6 está a vivir un auténtico caos e Galicia é a principal prexudicada pola inactividade do goberno de Pedro Sánchez nesta autovía, polo que consideramos urxentes que se proceda ao seu arranxo inmediato para mellorar a comunicación de Galicia coa meseta e a seguridade de todos os usuarios desta vía. Pero, bueno, como vostedes comprenderán, pois tamén unha das cuestións a que máis tempo dedicamos esta mañá os diputados do Grupo Parlamentario Popular foi as negociacións que o Partido Socialista do señor Sánchez está a levar adiante para conseguir o apoio á súa investidura. Galicia non pode permitir que a investidura de Pedro Sánchez supoña cargar a cada galego con 400 euros da débeda para satisfacer os caprichos do independentismo catalán, que no seu momento despilfarrou cartos e agora queren que se sean todos os españois os que paguen as súas falcatruadas. España vai asumir 16.000 millóns de euros de débeda de Cataluña, 15.000 millóns de débeda directa, máis 1.300 millóns a forro de intereses, a comunidade autónoma que máis incrementou a súa débeda nos últimos 10 anos con investimentos que no seu momento xa se denunciou que eran totalmente improcedentes. Non estamos dispostos a asumir que as comunidades, como Galicia, que no momento de vacas fracas fomos prudentes na xestión dos nosos cartos e dos nosos recursos, agora sexamos os que teñamos que sufragar os gastos injustificables que fixeron os responsables políticos cataláns. Pero, lamentablemente, nesta loita contra os agravios de Pedro Sánchez con Galicia, que, repito, suporá unha carga adicional de 400 euros de débeda a cada galego, o Partido Popular de Galicia quedou só. O BNG confirmará hoxe, se non vende facelo xa por escrito, o seu apoio a Pedro Sánchez, a cambio de absolutamente nada, porque estamos a escoitar que o voto do seu único deputado no Congreso vale rebaixas nas peaxes na AP9 e na AP53, novos xulgados de violencia de xénero, melloras ferroviarias ou compensacións económicas para Galicia.
En resumen, a señora Pontón e o señor do Garañón acordaron exactamente o mismo que fai 4 anos se asignou no famoso pacto de Ana e Adriana. Exactamente o mesmo. E como firmaron o mesmo, pois o resultado vai ser tamén o mesmo. Dar o apoio a Pedro Sánchez para que continue 4 anos máis, castigando a Galicia, sen cumprir a mínima parte do prometido aos independentistas galegos. Só hai que coller o papel daquel pacto de Ana e Adriana, que o papel asinado fai 4 anos, para darse conta de cales son as novas propostas que a señora Pontón e o señor de Garañón pois recolleron no novo acordo. E o que é peor, os que tanto se vanagloriaban de defender a Galicia deixan de lado cuestións tan importantes como a transferencia da AP9, da que non dixeron absoluta nada, agora reducen as demandas a rebaixas das peaxes, ou a defensa do noso litoral, retirando ese recurso que o Goberno Central ten presentado contra a lei galega e recoñecendo algo que xa figura no noso estatuto. Por non falar tamén dos reprometidos novos xulgados de violencia de xénero que xa estaban incluídos no documento de 2020 e que foron incumpridos recurrentemente polo goberno do señor Sánchez. Pero que máis? O propio goberno de Pedro Sánchez, a través dunha pregunta parlamentaria respondida ao mesmo deputado do BNG, ao único diputado do BNG, pois descartou a semana pasada a creación de novos xulgados específicos de violencia de xénero en Galicia, cito literalmente, pola baixa litixiosidade que existe nesta materia nesta comunidade autónoma. O que se confirma, unha vez máis, é que o Partido Popular de Galicia é o único que está a defender os intereses dos galegos fronte á deriva presidencialista do señor Sánchez, que está disposto a ceder en todo o que lle pidan os independentistas cataláns, amnistía, condonación da débeda, referéndum e o que nos faltará todavía por saber, con tal de manterse no sillón da Moncloa. Dende logo, dende o Partido Popular de Galicia e dende o Grupo Popular que sustenta o goberno galego, imos seguir traballando e exixindo ao goberno de España que Galicia sexa tratada en igualdade de condicións que as demais comunidades autónomas, sempre desde a lealdade coa Constitución e o Estatuto de Autonomía, pero loitando por defender os nosos dereitos e os dos todos os galegos. Esperemos que en algún momento deixemos de estar sós nesa loita. E pola miña parte non teño máis que engadir, e simplemente poñerme á súa disposición por se hai algunha aclaración ou algunha pregunta que queiran que lle resposte. Eu, a máis destes temas, quería preguntarlle polas declaracións na cadena SER da fiscal de Medio Ambiente, que cuestionaba a política eólica da Xunta e pedíalle moderación para non xerar un boom como o urbanístico de 2008. Son moi respetuoso coa fiscal e, polo tanto, lle vou a pedir tamén moderación. En primeiro lugar, porque non me parece que unha fiscal teña que opinar sobre cal é a política en ningún ámbito de decisión do goberno galego, por ningún lado. En todo caso, terá que opinar sobre a legalidade ou non legalidade de determinadas actuacións concretas, pero non sobre a política que non lle corresponde, evidentemente. Eu xa entendo a súa preocupación, a nosa tamén. En todo caso, creo que a política eólica da Xunta está sendo bastante prudente, diría eu. Dende logo, se nos cinguimos ás cuestións relativas como a potencia eólica instalada por uns e outros, non creo que sexa este goberno precisamente o sospeitoso de impulsar un boom eólico en Galicia. De feito, era un goberno anterior o que tiña prevista unha inxente e moi superior cantidade de instalacións eólicas no noso país. Afortunadamente, creo que este goberno puxo sentido común nesa instalación eólica, e o único que perseguimos é que Galicia continúe a convertirse no que aspiramos, que é unha potencia na creación de enerxías verdes, de enerxías renovables, e creo que nese sentido o goberno galego está desenvolvendo actuacións moi acaídas. Algúna outra cuestión? Pois se non hai nada máis, moitísimas gracias e mirámonos no pleno de mañán.